campaña do ano 25. Eu tiña claro que quería ser turismo interior. Descentralizar, que veñan a todo o territorio. O que queremos é crear ese vínculo das Rías Baixas dos 61 concellos. Me pareceu brillante empezar a visibilizar povos que forman parte das Rías Baixas, pero sobre todo que nos van a axudar tamén a compensar e a ter equilibrios. É ter ese sentimento de pertenza. Total. E unha vez tomada a decisión, feito o vídeo, que foron moitos meses de traballo, que por primeira vez non iba a haber un solo metro de playa, de mar no vídeo. Contallo ti na presentación, que tamén por primeira vez decidimos que fose a presentación aquí a nosa xente, non en Fitur. Chega o día da presentación, a explicar a campaña, pos o vídeo, claro, imagínate os alcaldes e as alcaldesas de mar, non o dirían, pero, onde vai o mar? Onde van as miñas praias? Había que ver as caras.